máis sinxeliña, facémola con lã, vale? Queda máis ou menos así. Explicamosvos que necesitamos. Imos necesitar lã da cor que queirades, eu elixín a branca e azul. Imos necesitar facer un pompón. Nós eliximos este modelo, pero cada un ten os seus truquiños para facer o pompón. Despois explicamosvos como fixamos este. E imos facer tamén un gorro, vale? E para iso, papel higiénico, o tubo de dentro e unhas tixeiras. Para facer o gorro, empezamos por cortar unha tira de aproximadamente uns 2 centímetros, ainda que vai a gusto. Así. E cortamos trociños de lã, pois deste tamaño aproximadamente, debe ser como 15 centímetros. O que facemos é dobralo, pasámolo polo medio da tira de cartón e tiramos polas puntas para un lado, para o outro, dobramos a lã, pasámolo polo medio do cartón e pasamos as tiras xuntas para este lado, e así ata encher todo o círculo. Bueno, unha vez que xa enchemos todo o círculo de lã, isto é vamos usar para o gordo, reservamos un trociño que despois imos a mudar todos os flecos con él, pero de momento reservamos aquí un ladiño e imos con o pompón. Para o pompón, cada un co método que lle sexa máis fácil, hai quen o fai con círculos, hai quen os fai con un tenedor. Nós imos facer con isto, un rectángulo, facémoslle un corte no medio e o único que hai que facer é ir xirando. Envolvemos e ata encher a cantidade que queiramos, o seu grosso que queiramos, sen saírnos desta ranura. Unha vez que temos toda a lã metida aquí, o que nos facemos é cortar outra tira de lã e imos anudar o ovillo que fixemos. Damos un nudo. Vámoslo volver a pasar para o outro lado para asegurarnos de que queda ben atado. Apretamos e aseguramos o fío. Sen máis, xa o temos. Seguinte paso, recortamos polos laterais a lado. Recortamos polos dous lados. E sen máis, retiramos o cartón. E metemos o cartón. Simplemente nos quedaría despois arreglar os flecos para que queden máis ou menos do mesmo tamaño. Seguinte paso. A la blanca esta pasámola polo medio do gorro. Para sustentarlo despois colgado na árbore e co cachillo de lã da mesma cor que o gorro temos reservado, o que facemos é anudala. Unha vez anudado o gorro, separamos, temos cuidado de separar o fío que nos ven de abaixo do pompón, que vai ser a cabeza, e o que facemos é igualar as puntas do gorro. Xa nos queda só anudar arriba para facer o enganche, para colgalo onde guste, e podemos rematalo pois pegándolle uns ollos, un nariz, unha boca, e xa tedes como os adornos.